Antonio. A ver, que teña aquí a horta infectada de unha mariposiña blanca moi pequeniña. Ah, pero eso dá boa suerte. No, estas neste caso no. Ah, no. É moi Mira as pequeniña. fotos, estamos las vendo. Sí. Sí. Que lle fai aí, José Antonio? Xa solfatei, pero non hai maneira. É que... Non hai maneira. Mira, estou vendo as fotos e o que estou vendo é que é mariposa blanca da col, o sea, polilla blanca da col. Sí que é un problema, non é para nada beneficiosa e vai xa acabar con todo, con repolos, cas verduras e con todo. Carai, Eso que está buscarán unha boa facendo... noticia, pobre José Antonio. Baname, como un Sí. chan e ao final Ah, vale. ten unha solución Vale. fácil se non é unha plaga moi grande, porque vexo que está baneando un coleiro e que salen as mariposas voando, non? Ah. Sí. Vouche dar dúas solucións así rápidas, lixeiras. Para combatila xa, unha cousa, suelen estar na parte de abaixo das follas, por eso é un pouco como máis Sí, difícil. polo revés, sí. Sí, porque é aí onde están como máis protegidas ou así. O que vas a facer é coller xabón potásico, dá igual que o tipo lagarto, Sí. metelo en un bol con agua quente e desfacelo o xabón hasta que a agua esa quede blanca, o sea, que non se vesa a través dela, que teña ben de xabón. E iso, bótalo en un spray e vas a dar a todo. Ese tipo de mariposilla que tes vai a matar o xabón potásico. E outra maneira de casalas é poñendo trampas cromáticas. Cromáticas porque se sinten atraídas polo color amarillo. Sería coller botellas de lejía, desas de 2 litros, de 4 litros, que son amarillas, e facerlle un buratiño a colgala. Si teño aquí o repolo, vou na colgar aquí, porque as mariposas van a voar sempre así arriba. Non valería de nada poñer unha trampa cromática na parte de abaixo do repolo. Na parte de arriba. E tese que poñer unha cousa que peje. Ou ben un pouquiño de mel, que non o recomendo porque pode atraer outro bicho e non é selectiva, ou un pouquiño de aceite. Como se sinten atraídas polo color amarillo, trampa cromática chamase por eso, van a quedar pejadas, porque son moi pequeniñas, son moi delicadas e quedan pejadas. E as trampas cromáticas funcionan genial para esta peste. Que Toma. maravilla, que ten solución para todo. Pois sí, non? ten solución. O José Antonio, que consideres que che dé menos traballo, vale? Ou as dúas Menos cousas. traballa máis barata porque o aceite é un pouco caro, pero Sí. bueno. Aceite... No, solo sería untar, Pero valelle de girasol. Vale. Sí, calquera tipo de sí. cousa que ao pousárense aí, porque elas sintense atraídas e van a ir a pousarse. Moi ben. Calquera Vale. cousa que lle como unha especie de Pois pegamento. toma nota, José Antonio, que ela susire que fagas as dúas, así rematas con esa praga. Claro. Unha aperta, Moi José ben. Antonio. Suerte, José Veña, Antonio. gracias.